Moi boa, xa temos data para as eleccións autonómicas de Galicia, o 5 de abril, nada menos que xusto na Semana Santa. Moitos e moitas de vos estaredes desplazados, posiblemente non no sitio onde tedes a residencia. Polo tanto, vai ser complicado exercer o dereito a voto se non o pedides primeiro por correo. É moi doado, tedes ata o 26 de marzo. Ide a calqueira oficina de correos. Alí vos entregarán un formulario como este, que é moi doado de cubrir. E podedes tamén recibir un xustificante por correo electrónico de que pedistes o voto por correo. Só necesitades o DNI, o pasaporte ou o carné de conducir, un documento identificativo. A partires de aí, recibiredes na vosa casa as posibilidades, as posibles papeletas de todos os partidos políticos, os candidatos que se presentan e dos partidos que se presentan. Aí teredes que decidir a quen votades e tedes ata 1 de abril para levar ese sobre co voso voto a calquera oficina de correos onde o recollerán e o 5 de abril o levarán ás mesas electorales. Recordade tamén para os que estades vivindo no estranxeiro que podedes votar dende fora de Galicia. Podedes ir aos consulados, ás embaixadas, a ver se estades rexistrados ou non. E se non, podedes rectificar a vosa situación. Nas embaixadas e nos consulados teñen a obriga de darvos toda a información e de facilitarvos que exerzades o voso dereito ao voto. E recordade que temos dereitos, pero tamén temos responsabilidades como cidadáns. Polo tanto, non vos quedes na casa, votado o 5 de abril e fagamos posible un novo cambio político.